Cando fui nomeado responsable da Consellería de Cultura, unha das actuacións que me plantexei foi a elaboración e publicación dunha revista cultural, onde a historia local tivera un lugar predominante. Aínda non é máis que un proxecto, casi sempre por problemas económicos, pero a idea chega aí. Por lo tanto, cando unha tarde, falando con María José e con Miguel Gavín, me propuxeron a celebración destas xornadas, recollín a proposta e hoxe estamos aquí. Moitísimas grazas aos dous pola colaboración que me prestan sempre. Fan que levar esta consellería sexa moito máis fácil. Teño que agradecer tamén aquí o traballo de Zara Hernández, que foi encargado de diseñar desinteresadamente o cartel das xornadas. Agardamos que estas xornadas sexan as primeiras dunha longa historia. Lourenzá e a súa bisbarra teñen historia de abondo para poder celebrar actos como este durante moitos anos. A historia é a ferramenta intelectual máis poderosa que posúe a sociedade, é a súa memoria. Un afamado reporteiro de guerra de La Vanguardia, Plácido García Planas, dixo que podemos prescindir da memoria, pero entón non saberemos quen somos. A finalidade da historia é explicar o presente e planificar o futuro sen cometer os mesmos erros do pasado. Recuperar a memoria histórica non consiste en coñecer só datas ou datos. A historia dun pobo non é o que ese pobo viviu, senón o que ese pobo recorda e como recorda. A memoria histórica é o recordo colectivo. Hai dos tipos de memoria histórica: a dos povos e a das clases dominantes. Xeralmente a que prevalece, a historia escrita, é a memoria dos poderosos. A memoria do povo nunca interesou, porque un povo que garda memoria é un povo dono do seu destino e, polo tanto, dificilmente manipulable. Hoxe é moi fácil. As hemerotecas, os medios de comunicación, as redes sociais encárganse de que a actualidade, que será a historia no futuro, quede recollida para sempre. Non sempre foi así. A transmisión oral ten plazo de caducidade, esquécese, e moitas veces só nos queda o traballo de investigación desinteresado e non sempre recoñecido de xente como os verdadeiros protagonistas destas xornadas. Durante estes 2 días imos recordar fragmentos da historia de Lourenzá, a formación do noso concello, a emigración de moitos dos nosos veciños a Cuba e tamén a crónica negra laurentina, parte desa historia que debemos coñecer e tamén recordar e para non volver a repetila. Non estamos sobrados en Lourenzá de xente que de forma altruista foron recollendo dos distintos arquivos estes retazos da nosa historia. Debe ser a nosa obriga recoñecelo públicamente e facer visible o seu traballo. O meu agradecemento é o de todos os que participamos neste proxecto, os 3 ponentes, a Manolo, a Vidal e a Xosé Ramón. Moitas gracias polo vosso traballo e pola vosa disposición. Mañá, despois das 2 conferencias programadas, pecharemos as xornadas coa actuación dun cantautor galego, Tino Vaz. Os cantautores, coas súas cantigas, tamén axudaron a recuperar a historia e a reforzar esa memoria da que falaba antes. Tino Vaz formou parte do Grupo Roda, colaborou con Treixadura, Suso Bamonte, Marica Capo e moitos artistas e poetas máis. Puxolle voz a cancións de Fuxen os Ventos, da Kenya, e ten disco publicado con as súas propias cantigas. Por tanto, merece a pena escoitalo. E xa se máis, imos ao importante, que non é escoitar a mí, senón escoitar os protagonistas das xornadas, os conferenciantes e as súas historias. Hoxe, 27 de xaneiro de 2017, na Fortaleza de Tobar, e como concelleiro de Cultura de Lourenzá, dou por inauguradas as primeiras xornadas de historia local. Moitas gracias a todos e a todas pola vosa presencia. Naceu en Vilanova no ano 1951. Estudou o bacharelato elemental en Mondoñedo e o superior en Ribadeo. Ao rematar, marchou a Lugo a estudiar magisterio. Exerceu de mestre en varias localidades, pero foi no concello poriñés de Boiro onde transcorreu a maior parte da súa vida profesional. O seu derradeiro destino foi no IES A Cachada de Boiro, impartindo clase de lingua e literatura galega. Hoxe está xubilado e comparte a súa residencia entre Boiro e Vilanova. No ano 2001, publicou xunto a Xosé López González, Pepe de Celeirao, un libro homenaxe a Francisco Fernández del Riego, Vivir unha vida, que foi presentado nos actos de homenaxe que lle dedicou o Concello ao escritor. No ano 2011 presentan unha reedición ampliada titulada Lume Acceso, o gallo dos actos póstumos dedicados ao escritor. Ten moitos estudos e traballos a publicar sobre a orixe do mosteiro e a figura do Osorio Gutiérrez, biografías comentadas baixo o título de Laurentinos, crónicas laurentinas, que son artigos de tipo histórico e literario, traballos sobre a toponimia de Lourenzá e sobre o nacemento do Concello, que é sobre o que nos vai falar hoxe aquí. Como vedes,
Manolo é un estudioso da historia do municipio e dos seus habitantes. É, sen lugar a dúbida, a persoa que manexa máis información sobre a nosa historia. Podemos decidir que é a nosa memoria. Contaremos con ele sempre que queira para as futuras edicións, que material ten dabondo. E xa sen máis, xa dice a palabra a Manolo. No século X, un acontecemento histórico vai marcar o vivir as terras de Lorenzá. Este acontecemento histórico vai ser a fundación do mosteiro de Vilanova, de San Salvador de Vilanova. Os frades de Vilanova, xunto co episcopado mindoriense, van ser o motor, van ser a forza motriz que vai impulsar o desenvolvemento, a civilización, non solamente nas terras de Lorenzá, sino en todo o que é o xenorte da provincia de Lugo. Outorganse cartas de poboamento, rutúranse fragas, cultívanse terreos, fomentase o intercambio comercial que vai dar lugar ás feiras e aos mercados, e incluso nace unha incipiente e rudimentaria industria artesanal. Isto todos son factores de cambio, factores de progreso, factores de civilización. Pero isto non quer dicir que antes da fundación mosteiral do conde Osorio Gutiérrez non houvese xeografía humana, non houvese asentamentos humanos en Lorenzá. Sí que os había. A toponimia así nos lo dice, como temos castros en Vilapol, en Pousada, en Vilanova, en Santo Tomé, en San Adriano, bueno, a mesma situación e os restos que apareceron ao redor da igrexa de San Xorxe tamén non lo testemunha, como tamén non lo di o mesmo documento fundacional, o chamado Testamento do Conde Santo, que nos di textualmente o seguinte: o Freto Couto e xurisdicción Correo Ordollo fixo ao redor do lugar de Vilanova. Dou na vosa presenza o dito Couto, herdades, familias, e todo o que lle pertenza dentro e fora dele. Ofrezo o dou en Lorenzana a igrexa de San Xurxo enteiramente, con todo a ela engadido, Vila Félix enteiramente, Santo Tomé enteiramente, San Adriano enteiramente, con todo o a ela engadido. Cando aquí se fala de igrexa, non se fala solamente de edificación, senón que se fala dunhas propiedades máis ou menos extensas, pero sempre importantes, que a iglesia conleva con ela. É dicir, en resumo, cando o Conde Santo funda o mosteiro de Vilanova, habitantes en Lorenzá sí había, máis ou menos, pero sí había. Os castros celtas vanse transformando en vilas. Esas vilas de orixen romano, que eran granxas, explotacións agropecuarias, que o seu propietario traballaba a través dos seus servos. Cando penetra o cristianismo no noroeste peninsular, na Galaecia, pois nestas vilas vanse levantando igrexas, é dicir, nacen as parroquias, as actuais parroquias que temos por Galicia adiante. É dicir, hai unha evolución de castro, vila, parroquia, como moi ben nos decía Castelao no seu libro de sempre en Galicia. A gran maioría das parroquias galegas estaban integradas dentro dun ámbito supraparroquial que lle chamaban a xurisdicción. As xurisdiccións eran territorios máis ou menos extensos, formados por varias parroquias xeralmente, que tiñan as súas raíces no feudalismo e que estaban baixo o dominio de un señor laico ou eclesiástico, ainda que a veces tamén podían estar baixo do propio rei, eran as xurisdiccións de realengo, ou outras veces podían estar as menos veces, baixo dos propios veciños. O señor, además de exercer o dominio territorial, porque era o dono de todas ou casi todas as terras, tamén exercía un dominio xurisdiccional, xa que el era o que impartía, o que administraba a xustiza en todo o territorio, además de ostentar o poder político e o poder administrativo do mesmo. É dicir, además de cobrar as rendas e os foros, tamén cobraba as cargas señoriais por razón de señorío, as fumaregas, as lutuosas, os diezmos, os pontádogos, é dicir, todas as cargas señoriais que había naquele momento. O señor exerce a súa autoridade
a través dos merinos, dos alcaldes, dos escribás, dos alguacís, é dicir, dos cargos de goberno que el mismo elixe ou aceptase que elixen son os veciños. Pero é evidente que nun espazo tan grande de tempo como o que vai desde a fundación do mosteiro de Vilanova na alta Idade Media hasta a formación dos concellos actuais no século XIX, é evidente que non todo foi sempre igual. O sea, houve cambios. A esencia permaneceu. O sea, os señoríos, as clases sociais totalmente definidas, determinadas, a explotación da terra como único ou como casi único factor económico, pero, repito, o sea, cambios había. A organización administrativo, xurídico-administrativa e as relacións socioeconómicas, pois, bueno, algo cambiaron. Eu isto digo porque eu aquí vou falar de cousas xenéricas, de cousas xenerales, pero, repito, non sempre foi igual. A base é que ter tamén en conta as distintas forzas que actúan sobre as realidades locais, que as singularizan, que as fan diferentes unhas de outras. Pero, bueno, se temos en conta isto e se nos circunscribimos ao antigo réxime, é dicir, aos séculos máis ou menos por 17, 18 e 19, podemos decir que unha xurisdicción estaba estruturada do seguinte xeito. A cabeza estaba o señor, que era o que exercía o dominio xurisdiccional, que era, además, o que tiña facultade de elixir os demás cargos. Depois estaba o merino, ou alcalde maior, tamén chamado ás veces xuíz, que era o oficial de carácter público que administraba, que exercía o poder xudicial por delegación do señor, por suposto, e que era superior aos alcaldes ordinarios porque ele había que acudir nas causas que xa interviran, na apelación nas causas que xa interviran os alcaldes ordinarios. Temos despois os alcaldes ordinarios, que era un cargo colexial. Había dous alcaldes ordinarios. Había un alcalde para o Estado nobre, por fidalgos, e había un alcalde para o Estado do común, para a xente común. Isto, por unha parte, era lóxico, porque se a xustiza non era igual para todos, pois tampouco non eran os mismos xuíces. Aquí teño que fazer referencia a que o alcalde non é igual que actualmente. O alcalde é unha persoa que administra un municipio, que de alguma forma exerce o poder executivo, o poder político, pero daquela o alcalde era unha persoa que administraba a xustiza no ámbito territorial da súa competencia. Temos despois o procurador, que era o cargo popular por excelencia, porque era elixido por seus fillos, para que os representase, os defendese diante dos posibles excesos do señor. Temos os pedáneos, ou mordomos, mayordomo en castelán, tamén chamados en algúns, ás veces, xuíces couteiros, ou en algunhas partes de Galicia, vigairos. Os pedáneos eran os representantes da aldea ou da parroquia dentro da xurisdicción, además de atender en primeira instancia os conflitos, os problemas que xurdían na súa comunidade. Temos os pedáneos, os escribáns. Os escribáns eran as persoas que daban fe dos documentos públicos que se facían na xurisdicción. Eran os notarios da época. E, por último, temos os alguacís, que eran as persoas encargadas de comunicar e de facer cumprir as ordes emanadas das autoridades. Ás veces tamén se chama, aos alguacís chamaselles ministros. O territorio das xurisdiccións variaba porque estaban suxeitas a compras, vendas, doazós, herencias. É dicir, o cambio territorial e o cambio señorial era algo habitual. Isto fai moitas veces que xurisdiccións non teñan o territorio agrupado xuntos, senón que teñan o territorio disperso, disgregado. Como xa dixen antes, xeralmente as xurisdiccións están formadas por máis dunha parroquia. Cando forman unha só parroquia, chámaselles coutos redondos. Pero aquí, como ímos ver despois, as excepcións son abundantes. Temos, pois, que as xurisdiccións
están formados por parroquias, pero hai veces tamén que hai outras unidades territoriais máis pequenas, es decir, que non chegan a formar parroquia, pero que forman parte da xurisdicción. Son os partidos ou concellos. E cando falo aquí de concello, non me estou referindo ao concepto actual de concello, senón que nesta época, pois, concello é a simple reunión de veciños que dunha forma espontánea ou ao toque de campá se reúnen para resolver asuntos do seu colectivo, camiños, augas, fontes, montes veciñais, é dicir, eran os chamados concellos abertos. Eu aquí, para non liarme coa palabra de concello con esta dobre significado, pois o que vou falar sempre, cando falo deste, vou falar de partidos. Así, por exemplo, pois na parroquia de Vilanova, pois Arroxo, a Cazolga ou Vilapol son partidos. Seguindo o xeógrafo Francisco Río Barxa, a división territorial de Galicia no antigo réxime era a seguinte. En primeiro lugar, unha provincia reino, como circunscripción política e administrativa de primeiro orden. En segundo lugar, unhas cidades que están representadas na Xunta do Reino, a estas cidades vaiselles unindo o territorio, agregando, engadindo o territorio que teñen ao seu redor, e nacen así as chamadas 7 provincias do antigo Reino de Galicia, que, como vedes aí no mapa, pois son Mondoñedo, Lugo, Ourense, Tui, Santiago, A Coruña e Betanzos. Nese momento, a función da provincia é unha función representativa e recaudatoria, non organizativa ou administrativa, como pode ser hoxe en día. En terceiro lugar, temos que estas provincias se subdivídense en xurisdiccións e coutos. E estes, as xurisdiccións e coutos, ao mesmo tempo están formadas por unhas unidades máis pequenas, máis elementais, pero máis vivas, máis perennes e máis naturais dentro das relacións socioeconómicas do campo galego, que son as parroquias. Seguindo a cartografía xurisdiccional de Galicia do século XVIII de Río Barxa, temos entón que Galicia está dividido en provincias, xurisdiccións, coutos, vilas e cidades. A nosotros aquí, como nos interesa, é a provincia de Mondoñedo. Entón vemos aí que en Mondoñedo ten 30 xurisdiccións, 16 coutos, 3 vilas e unha cidade. Vemos que a extensión da provincia é de 2069,57 km². Os habitantes na segunda parte do século XVIII, cando se fai o censo de Floridablanca, que creo que é no 1780 e algo, é de 84.709 habitantes, o que dá unha densidade de poboación cercana aos 41 habitantes por kilómetro cadrado. A cidade, evidentemente, é Mondoñedo, e os núcleos de poboación que teñen categoría, que teñen título de vila, son Ribadeo, Vilanova e Viveiro. Tedes aí as 30 xurisdiccións. Eu teño aí suliñado máis aqueles máis que nos interesan neste momento, que son a do Val de Lorenzá e a de Vilanova de Lorenzá. E temos aí os 16 coutos, pero aquí observamos que a cartografía de Río Barxa tamén ten algún laxos, algún fallo, porque aquí non está reseñada, non está recollida o couto de Canedo que si neses momentos existía. Imos agora a centrarnos en cal era o estado e situación das terras que actualmente compoñen o Concello de Lorenzá. Estas entidades territoriais que hoxe compoñen o Concello de Lorenzá son, ou eran, a xurisdicción de Vilanova, a xurisdicción do Val e o couto de Canedo. Imos mirar un pouquiño de cada unha delas. Imos empezar pola xurisdicción de Vilanova. O abade era o señor temporal da xurisdicción, residía no mosteiro de San Salvador, e ele era quen
nomeaba quen elixía directamente o merino ou o alcalde maior. Os demás cargos de goberno eran elixidos polos veciños da vila o día de Ano Novo. Os veciños de Vilanova o día de Ano Novo xuntábanse na Casa da Audiencia, que era unha casa que estaba situada na rúa principal daquela Vilanova. A rúa principal é a única rúa que tiña Vilanova, hoxe coincide máis ou menos con Montero Villegas e con Dr. Ruiños. E ali os veciños elixían a 4 individuos para alcalde ordinario, 2 para o Estado Nobre, unha proposta do alcalde saínte e outro elixido entre os fidalgos, e outros 2 para o Estado do Común, un a proposta do alcalde saínte e outro elixido entre a xente do común, entre os plebeios. Unha vez elixidos estes 4 nomes, estes 4 homes, pois todos iban xuntos todos en procesión á Cámara do Abade, e ali o primeiro que facían era entregarlle un paxaro ao rei Charlo en sinal de vasalaxe, e despois entregábanlle os 4 nomes, e o Abade pois elixía a 2, elixía a un alcalde, o sea, un para o alcalde do Estado Nobre e un alcalde para o Estado común, do común. Se non lle gustaban, pois o que había que facer era repetir eleccións. Nesta época, a xurisdicción de Vilanova estaba composta polos seguintes territorios. En primeiro lugar, pois Vilanova, que era a capitalidade, ali residía o señor, o abade, no convento de San Salvador, e ali estaba situada a Casa da Audiencia. Condomiña, que en asuntos tributarios sempre estaba, ou case sempre aparece unida á vila. A Tilleira, Pomar de Don pertence á Tilleira, digo porque é así un pouco apartado, non? E Pousada, Vilapol e a Cazolga, que en asuntos tributarios sempre aparecen tamén xuntos. Arroxo, o seu agregado Vilatomín. Tiagonce, Recibir pertence a Tiagonce. Estes son os 7 partidos que forman a parroquia da Nosa Señora de Santa María de Valdeflores, que estaba anexa ao mosteiro de San Salvador. Pero a xurisdicción de Vilanova era moito máis grande, non? Tiña, por exemplo, a Masma. A parroquia de Masma, na maior parte, pertencía á xurisdicción de Vilanova. Había algún lugar que pertenecía ao bispado de Mondoñedo, pois, por exemplo, Marquide, non? Temos Membrive. Membrive é un lugar da parroquia de Fanolle, no actual concello de Abadín. Na documentación sempre aparece como Membrive, Membrive con B. Candabade e Moncalvo, lugares da parroquia de Quende, de Albadín. Galgao. A parroquia de Galgao era íntegramente da xurisdicción de Vilanova. O mismo co lugar de Montouto, da parroquia do Cadavedo, no actual concello da Pasturiza. E tamén Pasturiza. A parroquia de San Salvador de Pasturiza pertenecía á xurisdicción de Vilanova, igual co lugar do Fitoiro, un lugar da parroquia de Bretoña. E o Acebro. O Acebro, un lugar que actualmente pertence a Pontenova, e pertencía á xurisdicción de Vilanova desde épocas medievais, que foi cando os frades de Vilanova outorgaron ali unhas cartas de poboación. Fornia. A parroquia de Fornia era tamén da xurisdicción. O mesmo cos lugares de Orria e Trapa, que actualmente son de Santa María de Trabada. Santa María Maior, que pasa igual que a Masma, o sea que non toda a parroquia é da xurisdicción de Vilanova. Hai lugares que pertencen ao bispado de Mondoñedo e lugares que pertencen á xurisdicción de Vilanova. Remourelle. Remourelle é un lugar da parroquia de Arante, pertence á xurisdicción, aparece sempre na documentación como Río Mourelle. Pereiras Couteiras, un couto situado en San Xusto de Cabarcos. Celeiro, a parroquia de Celeiro, igual que a Masma, e igual que a Santa María Maior, pois hai lugares que pertencen ao bispado mindoniense e hai lugares que pertencen á xurisdicción de Vilanova. Vila César, un lugar da parroquia de San Pedro de Benquerencia. Piñeiro, un lugar de Cedofeita. Vedes que a xurisdicción de Vilanova
era unha xurisdicción ampla e extensa. Nesta época estamos falando, porque xa vos dixen antes tamén que isto variaba, non sempre era exactamente igual, pero no antigo réxime estes son os lugares que aparecen sempre dentro, casi sempre dentro da xurisdicción de Vilanova. De vez en cando, nunha xurisdicción, pois había que fazer unha recaudación para atender, pois ben a gastos da propia comunidade, ben para atender a pagar tributos ou impostos, ou ben para dar resposta a algunha petición do rei facía a través da capital da provincia. Entón, había que facer un reparto entre os distintos sitios, lugares que compoñían a xurisdicción. A este reparto chamábanlle desmembramento. E facíano normalmente por dous persoas, dous homes que tiñan un certo prestixio social na comunidade, que chamaban desmembradores. Eu aquí, como exemplo, vou falar de un desmembramento que se fai na xurisdicción de Vilanova no ano 1709, é dicir, hai máis de 300 anos. Tedes aí o documento original dese desmembramento. Como se ve mal, pois eu transcribino aí ao lado. É un desmembramento de pouca cuantía, son 150 ras, nada máis, que son para pagar a 3 amas de cría, que son as que naquele momento amamantan os orfos que hai na xurisdicción. Estes desmembramentos xeralmente que nos pagaba era a xente do común. Os fidalgos estaban exentos, pero neste desmembramento concretamente é algo distinto. Aquí tamén entra todo, se un vedes aí, pois dice, deben de pagar todo o género de personas sin reservación de ninguna. Normalmente, pois, o reparto faise en función do número de habitantes e da riqueza dos sitios, que normalmente están en proporción directa. Vedes aí, como vos dixen antes, que a vila e a condomiña sempre aparecen case sempre xuntos, o mismo que a Vila Pola e a Cazorga. Tamén nos aparecía Rei Civil, realmente tiña que aparecer Tiagonce, que é o partido, pero aí o escribinte puxo Rei Civil e eu copiei Rei Civil, pero repito, evidentemente refírese ao partido de Tiagonce. Bueno, este desmembramento fixeron dous homes que se chamaban Jorge Loureiro e Andrés Rodríguez. Pasamos agora á xurisdicción do Val. As parroquias de San Xorxe, Santo Tomé e San Adriano formaron principalmente desde tempos moi afastados o que se coñeceu co nome de xurisdicción do Val de Lorenzán. E digo principalmente porque dentro destas parroquias tamén estaba o Couto de Canedo e outros coutos minúsculos que aparecen nunha relación de xurisdiccións e coutos de Florida Blanca que realmente son tan pequenos que abarca unha familia ou un grupo moi reducido de familias e que realmente na práctica están diluídos, están, digamos, integrados, disoltos no que é a xurisdicción do Val. A xurisdicción do Val non pertenecía a ningún señor, laico nin eclesiástico. Era unha xurisdicción independente, xa que eran os propios veciños os que elexían os seus cargos de goberno sin ter que dar conta a ningún señor e, por tanto, sin pagar ninguna carga señorial. E isto era así, polo menos desde o século XIII, que foi cando o rei Sancho IV o Bravo otorgou aos veciños do Val unha carta de beetría, é dicir, un privilexio que lles otorgaba autonomía xurisdiccional. Este privilexio foise confirmando ao longo da historia por distintos reis hasta chegar a Fernando VII. E non somente se foi confirmando, sino que foi millorando. Así, por exemplo, en época de Filipe IV, eso sí, a cambio de 500 ducados, pois os veciños do Val conseguiron o dereito de non ter que ir confirmar os cargos electos á Real Audiencia. E no 1776, en épocas de Carlos III, conseguiron que os mozos do Val
fixeren o seu servizo ao rei, ao exército, na armada entre a Coruña e máis Ribadeo. Os veciños do Val xuntábanse o día de San Xoán, en Santo Tomé, e ali elixían o seu alcalde maior, Merino, e procurador. Os alcaldes ordinarios eran elixidos por cada parroquia dunha forma independente. Pero aos habitantes do Val non debía resultarlles moi doado a vida ao redor de veciños tan poderosos como o bispo de Mondoñedo e o abade de Vilanova. Por iso no ano 1513 solicitaron integrarse na xurisdicción da Coruña ou de Viveiro. Isto era así porque os veciños do Val casi todos por eran labradores e ás veces resultaballes difícil defenderse diante dos agravios deses poderosos conveciños. Ademais, moitas veces tamén, por circunstancia que fora, falta de tempo, preparación ou que fose, para ser que a xustiza non estaba moi ben resolta, polo que había moitos delitos que quedaban impunes, que quedaban sin castigo. O feito que fixeron esta petición é o feito que esta petición foi efectiva porque se sabe que antes do 1519 a xurisdicción do Val estuvo integrada na xurisdicción de Viveiro polo menos 2 anos. Pero, despois deste corto espazo de tempo, o Val volveu a recuperar a autonomía xurisdiccional e non somente recuperou, senón que, como dixemos antes, a mellorou, non tendo que ir a confirmar os cargos electos a Real Audiencia a Coruña, algo que resultaba non somente molesto, senón incluso perigoso, tendo en conta as vías e os medios de comunicación que había naquela época. Isto facía que moitos veciños foran reacios, moitos non, casi todos reacios, a aceptar ningún cargo de goberno. E ao mesmo tempo tamén, como dixemos antes, tamén conseguiron que os mozos do Val fixeran a súa mili, o sea, o seu servicio militar, pois entre a Coruña e Ribadeo, algo que, relativamente cercano ás súas casas, algo que se beneficiaba. Pasamos agora a comentar o couto de Canedo. O couto de Canedo, xunto a xurisdicción de Vilanova e a xurisdicción do Val, forma o territorio que se conforma o Concello de Lorenzán. Pasouseme aí unha diapositiva. Esta diapositiva que tiña que estar cando falei do Val. Folouseme. É o principio do privilexio, da carta esta do privilexio que estaba feita. Non a puxen, folouseme. Ben, seguimos entonces. E agora seguimos con Canedo. Hoxe sempre falamos, cando falamos de Canedo, falamos de Canedo de Santo Tomé e de Canedo de San Adriano. Pero certo é que Canedo tamén tiña territorio en San Xorxe. Aí tedes un gráfico coa poboación que tiña o couto de Canedo na mitade do século XVIII, cando se fai o catastro de Ensenada. Aí fala de 142 veciños, non son habitantes ou almas, como dicen aquela, son unidades familiares, son casas habitadas. Iso casi o podeis multiplicar por 4 para saber o número de habitantes. Vedes que a mitade estaba na parroquia de Santo Tomé, xustamente a metade, San Adriano 58 e San Xorxe 13. Sabemos que en San Xorxe había menos Canedo, pero tamén había Canedo, por lo tanto tamén se podía falar de Canedo de San Xorxe. A extensión do couto de Canedo, xa vos dicía antes tamén que isto variaba porque estaba suxeito a distintas compras, pero en algún momento do antigo réxime podemos dicir que era dunhos 4 km cuadrados aproximadamente. Mentres que a xurisdicción de Vilanova era unha xurisdicción de señorío eclesiástico, a do Val era independente, o couto de Canedo, na maior parte do seu transcorrer histórico, a xurisdicción foi unha xurisdicción laica, era dun señor que foi cambiando, posto como estaba dicindo, de que había compras, vendas, herencias, e foi cambiando. As primeiras referencias documentais que temos do couto de Canedo é un documento de final do século X que está na colección diplomática no chamado tumbo do Mosteiro de San Salvador. É un documento donde nos dice
que o rei Bermundo II lle outorga a Gutiérrez Osóriz, un fillo do conde Santo, lle outorga 3 vilas. Unha delas é Canedo. Neste momento, Canedo pasa a engrosar o patrimonio do mosteiro de Vilanova. A principios do século XIII, o rei Alfonso IX entrega Canedo a un tal Pedro Vela, que era un descendente dos Osóriz, que daquela era arcipreste en Santiago de Compostela. Este señor o que fai é entregar Canedo á igrexa de Mondoñedo. Durante os séculos XIII, XIV e XV, o señorío do Couto vai pasando por distintos grupos familiares, os Ponce de León, os Aguiar e os Pardo de Cela. Canedo, nese momento, como a outra vila calquera, sería unha gran explotación agraria, onde vivían os seus propietarios, cos sirventes e máis cos dependentes. A casa dos señores, pois, sempre estaba nun lugar un pouco estratégico, ben porque fose unha pequena altura, ben porque fora o centro xeográfico, ou ben por outra razón significativa calquera. Esa casa dos señores de Canedo pois sería a orixe da casa onde estamos aquí nosotros agora mesmo. Pero esa casa pois sería unha casa pois normal, unha casa de labranza, pois posiblemente mellor que as outras casas, pero unha casa normal. Pero quen converte esa casa normal nunha casa torre fortaleza é xa no século XVI o matrimonio formado por Antonio de Tobar e a Blanca Pimentel de Rivadeneira, neta do mariscal Pardo de Cela, que son os que levantan estes muros. Hereda a torre, e máis o señorío, unha filla deste matrimonio que se chamaba Brianda de Tobar, que estaba casada con Fernán Pérez das Seixas, señor da Fortaleza e do Couto de San Paio de Narla nas terras de Friol. Durante o século XVII, e se cadra antes tamén, o Couto foi-se dividindo entre unha serie de poseidores que eran titulares ausentes que administraban a súa facenda a través de mordomos, a través de apodrados. Isto explícanos moi ben o historiador Carlos González Paz no libro El Pazo de Tobar, Espacios, Perspectivas, Tiempos, que nos di así: fruto de su propia dinámica histórica que se caracterizó por la fragmentación interna del señorío durante las centurias medievales, el Couto de Canedo se transformó en un conglomerado jurisdiccional parcelado, sometido al dominio de miembros de diferentes ramas familiares que se encontraban emparentados entre sí. Entre todos estes fragmentos, pois o millor, o máis grande, pois era o do Couto ou Pazo de Tobar, que na metade do século XVIII estaba señoreada por don Joaquín Teixeiro de Valcárcel, un señor que vivía en Valladolid, aínda que el era oriundo de Villafranca do Bierzo. Nese momento era o apodrado, o mordomo, un home de San Xulián de Cabarcos que se chamaba Juan de Vega Maseda, e ostentaba o cargo de merino Xacobo Galloso Parga, un veciño de San Adriano. Anos despois, o Couto pasou ás mans do fillo de don Joaquín, a don Pedro de Alcántara Teixeiro do Valcárcel, primeiro marqués de Villasante. E, a finais do século XVIII e principios do XIX, o señorío estaba nas mans de dona María Ana de Sierra e Salcedo, viúda de don Pedro e, por tanto, marquesa de Villasante. E así chegamos ao século XIX. No século XIX é cando se vai formar o Concello de Lorenzá, concretamente no ano 1840. Pero antes de... vamos ver o proceso todo, pero a min antes de meterme no gustaríame dar uns apuntamentos históricos, uns datos de historia que coñecemos todos, o sea, eu vou nos dicir aquí para frescar a memoria un pouquiño e sobre todo para despois contextualizar mellor o que vou referir despois. Entón, vimos mirar un pouquinho, se vou dar unha pequena lección de historia da primeira mitade do século XIX.
Tedes aí un cadro de Goya, a familia de Carlos IV, tedes aí a Carlos IV, a súa muller María Luisa, o príncipe heredeiro, que depois será Fernando VII, a súa muller, que está aquí, que vedes que non existe, nese momento a muller non existe, por iso Goya a pinta sin cara. Temos aquí detrás o infante Carlos María, que vai ser un protagonista tamén importante nesta época do século XIX, non? Ben, imos entón dar un repasiño a estes datos históricos do século XIX. A principios do século XIX goberna en España Carlos IV, nunha sociedade ancorada no antigo réxime, monarquía absolutista, unha sociedade estamental dividida en clases sociais en donde todos os privilexios recaían na nobreza e no clero, ventres que realmente quen soportaba o peso do país era a xente do común, o chamado terceiro estado, porque eles eran os únicos que traballaban e os únicos que pagaban impostos. En 1808, Napoleón invade España e pon como rei a seu irmão Xosé Bonaparte, a quen os españoles chaman despectivamente Pepe Botella, pero curiosamente van ser os invasores que entregan con eles as ideas da Revolución Francesa, aquelo de liberté, igualité e fraternité. Durante a Guerra de Independencia, que vai durar desde o ano 1808 ao 1814, os elementos máis liberais da sociedade española xúntanse en Cádiz e ali redactan, elaboran, promulgan e aproban unha Constitución, que é a Constitución de 1812, tamén chamada Constitución de Cádiz, ou popularmente chamada a PEPA, porque foi aprobada o día de 19 de marzo, que é o día de San Xosé. Esta é a primeira Constitución española, é unha Constitución democrática e liberal, sobre todo se temos en conta os anos en que foi redactada e aprobada, hai un montón de cousas como é a limitación do poder do rei, a soberanía do povo, a supresión dos señoríos, a supresión do Tribunal da Santa Inquisición, pero cando Fernando VII chega a España como rei despois da Guerra de Independencia, o primeiro que fai é derrogar esta Constitución, restaurar a monarquía absoluta e volver aos principios do antigo réxime. No ano 1820, un militar, Rafael del Riego, que está ao mando dunhas tropas que van a embarcar para América para sofocar a rebelión das colonias americanas, dá unha especie de golpe de Estado, o que chamaban naquela época un pronunciamento, e obriga ao rei a xurar a Constitución de 1812. Comeza aquí o que chamamos trienio liberal, que vai durar desde o ano 1820 ao 1823. Pero no ano 1823 o rei, apoiado por outros monarcas europeos, vai entrar en España a un exército, os chamados 100.000 fillos de San Luís, e poñeno a ele outra vez como un rei absolutista. Nesta época vai haber unha represión forte contra os elementos constitucionalistas e liberais, que vai dar consigo porque se perde moita documentación, non? Pouco antes de morrer Fernando VII, no ano 1833, derroga a chamada Lei Sálica. A Lei Sálica era unha lei que prohibía gobernar en España as mulleres. El ten unha filla, Isabel, que herede, pero con isto non está de acordo o seu irmán, que se o heredeiro, Carlos. Por iso, cando morre Fernando VII no ano 1833, estala unha guerra civil, que son as chamadas guerras carlistas. Más ben aquí, máis ben que a idea de que gobernase Carlos ou gobernase Isabel, realmente aquí era unha loita de tipo ideolóxica, xa que os partidarios de Carlos eran os partidarios do antigo réxime, eran os partidarios da monarquía absoluta, do privilexio de clases, da religión católica, dos fueros, mentres que os partidarios de Isabel eran, de alguma forma, os máis liberais, os que de alguma forma recollían os principios emanados da Revolución Francesa. Coa vitoria dos isabelinos sobre os carlistas,
vai ir instalando en España o Estado liberal, un proceso lento que vai levarse a cabo prácticamente durante todo o século XIX. Como Isabel é menor de idade, ten 3 anos nesta época, pois actúa como rexente súa nai María Cristina de Borbón hasta o ano 1840. E do ano 1843 o rexente é o general Baldomero Espartero. No 43 proclámase a Isabel maior de idade co título, o nome de Isabel II. Pois ben, durante este contexto histórico vaise tratar de dotar ao país de unha nova organización municipal, dividindo en distritos municipales, e aquí concretamente en Lorenzá, pois primeiro van nacer 2 concellos, o Concello do Val de Lorenzá e o Concello de Vilanova de Lorenzá, para dar despois paso xa ao definitivo de Concello de Lorenzá. Todo este proceso, eu vou dividir esta primeira mitad do século XIX en 4 etapas, que estedes aí nunha diapositiva. Unha primeira etapa que sería o período constitucional, que é cando se aproba a Constitución de 1812, unha segunda etapa que sería o trienio liberal, que é cando Del Riego obriga a Fernando VII a xurar a Constitución de Cádiz, unha terceira etapa que sería o período de 1835-36, que é cando a través do Real Decreto de 23 de xullo de 1835 trátase de organizar, ou sea, de dotar ao país dunha nova organización municipal. E depois temos a cuarta etapa, que é o período de 1836-45, na que se vai tratar de ir solucionando os problemas que trouxera consigo a precipitación na aplicación do Real Decreto de 23 de xullo do 35. Imos mirar cada unha destas etapas. Lóxicamente, pois, eu voume parar máis no que nos compete a nosotros, que é Lorenzá, non? Ben, primeiro empezamos coa primeira etapa. Os concellos todos que temos na actualidade, aunque se foron formando en épocas moi distintas, pero todos teñen a súa raíz na Constitución de 1812. Por iso se van chamar concellos constitucionais. E, moi concretamente, no seu artigo 310 da Constitución, que di así: se pondrá ayuntamiento en los pueblos que no lo tengan y en que convenga que haya, no pudiendo dejar de haberlo en los que por sí o con su comarca lleguen a 1000 almas. Aparecen entón un montón de unha serie de circulares e de instruccións para establecer os novos concellos, pero estas circulares, estas instruccións vanse a topar cunha serie de dificultades. Sobre todo aquí falando de Galicia, pois o tradicional, digamos, a tradicional resistencia ao cambio do mundo rural, a orografía do terreo, o asentamento disperso da poboación e o pouco tempo. Isto fai que a incidencia na formación de concellos nesta época pois sexa mínima en Galicia. De todas as formas, ademais tamén temos falta de información documental, porque cando chega Fernando VII no 1114 hai unha represión, entón hai moita documentación que se fai perder a considerada comprometedora. De todas as formas, podemos afirmar que aquí nesta época en Lorenzá se formou un concello que estaría formado polas parroquias de Vilanova, San Xorxe, Santo Tomé, San Adriano, Masma e Couveira. Por lo menos a parte de Couveira estaba unida a Masma. Isto tamén o podemos sacar, deducir, deste documento do ano 1840 que vos poño un fragmento, vese mal, e como se ve mal, pois vou volver aquí, non? Di aí: en la primera época constitucional estuvieron sujetas a esta villa las 3 parroquias de su valle, con Masma, reuniéndose en ella la división del Masma, que entonces se organizó para defender la independencia nacional, la cual comandó el infrascrito presidente provisional. Bueno, vedes aquí que se fala da primeira época constitucional, que é esta, 1812-14, fálase da vila, fálase das parroquias do Val, fálase de Masma. Fálase tamén daí do infrascrito presidente provisional. Este infrascrito presidente provisional foi o primeiro alcalde que tuvo o actual Concello de Lorenzá, que é un señor de Santo Tomé que se chamaba Don Juan Alonso Aguiar Bravo, que durante a Guerra de Independencia
comandou, capitaneou a unha partida de homes para loitar contra os franceses, que lle chamaron a División do Masma e que estaba instalada en Vilanova. Pasamos agora á segunda etapa, que é o trienio liberal de 1820-1823. Aquí é cando Del Riego pois fai a Fernando VII, obriga a Fernando VII a restablecer a Constitución de 1812 e, por tanto, tamén a restablecer a división municipal existente no ano 1814. Pero aquí, as dificultades que xa dixemos antes, aquela de a tradicional resistencia ao cambio do mundo rural, a orografía do terreo, a aposentamento disperso da poboación e o pouco tempo, porque é certo que aquí, nesta época, pois hai un ano máis que na anterior, pero sigue sendo pouco tempo para unha obra de tanta envergadura e tan complexa como dotar ao país de novos distritos municipais, non a todo un país. Sigue sendo pouco tempo. Pero aquí atopámonos, temos que engadir unha nova dificultad. A nova dificultad é que nesta época vaise dividir Galicia en 4 provincias. Entón, o lío dos lindes entre as provincias e os partidos xudiciais é enorme. Dase a circunstancia de que hai concellos que non solamente cambian de partido xudicial, senón que tamén cambian de provincia. Entón, o lío é enorme, faise difícil facer un mapa municipal exacto ao 100%, fiable ao 100%. E ademais, tamén, neste curto espazo de tempo, tamén temos o problema, a falta de documentación é notoria, porque cando volve Fernando VII no ano 23, a represión é moito máis grande que na vez anterior, e entonces produce unha morea de depuracións, separacións, destitucións e persecucións, que se fai, desaparece moita documentación. De todas as formas, nós o que vou intentar ir mirando o que acontece aquí no Concello nas Terras de Lorenzá durante esta época, non? E imos mirar ano por ano. No ano 1820, nas Terras de Lorenzá había un concello que estaría formado por Vilanova, San Xorxe, Santo Tomé, San Adriano, Masma e Couveira. Este é o lóxico, porque era restablecer o concello que había no 1814. Axúdanos un poquinho tamén a velo ese documento que tedes aí, que é un documento que trata de outra cousa, pero, bueno, de alguma forma, nos axuda. Vedes aí o documento, vedes que o soliñado aí en vermello e abaixo, e, bueno, de todas as formas, aí abaixo dinos el proyecto publicado en marzo del 37 por el... ¿Parou de todo? Ahora parou? No. El proyecto publicado en marzo del 37 por el gobierno político de la provincia agrega a esta villa las 3 parroquias del valle que da nombre, que son San Adriano, Santo Tomé y San Jorge de Lorenzana, como se hizo en 1820. O sea, vedes aí a vila, as 3 parroquias, aí non nomea a Masma porque este é un documento fala de outra cosa, pero falanos do ano 1820. Pero no ano 1821 aparece solamente nas Terras de Lorenzá un concello, que sería o Concello do Val de Lorenzá, con capital en San Xorxe. Isto depois da capitalidade de San Xorxe xa o miraremos despois. Isto tamén o podemos deducir dese documento que tedes aí na pantalla. Vedes que é un documento do ano 1821 sobre arbitrios sobre o consumo de viño, vinagre, aguardente, aceite e carne, e vedes aí que no partido xudicial de Mondoñedo aparece o Val de Lorenzá, pero non aparece Vilanova de Lorenzá para nada. Ese ano. Pasamos así ao ano 22, e no ano 22 o lío ainda se fai máis grande. Fai máis grande porque é cando se vai dividir a Galicia en 4 provincias. Entonces, como consecuencia desto, en maio é cando se instala a primeira Diputación Provincial de Lugo. E esa, nunha relación que dá en xullo, 2 ou 3 meses despois, a Diputación Provincial, aparecen xa os 2 concellos. Aparece o Concello de Vilanova de Lorenzá e o Concello do Val de Lorenzá. Pero, 2 ou 3 meses despois, concretamente en outubro, hai outra relación que nos fala sobre a riqueza territorial e pecuario
do partido xudicial de Mondoñedo, e nese momento pois, aparecen aí os concellos de Mondoñedo, Vián, Valadouro, Abadín, Nois, Alfoz, Viloalle, Val de Lorenzá, Orria, Río Torto e Vilameá, pero non aparece o de Vilanova. Pero, non obstante, mes e medio despois, nesa nova relación que vemos aí na pantalla, que é unha relación para reclutamento para homes para o exército, pois aquí, se vos fixades que sí, xa aparece o Val de Lorenzá e por debaixo Villanova de Iza, é dicir, Vilanova de Lorenzá, aquí xa aparecen os dous concellos. E por si este lío non fora pouco, no ano 1823, o trienio liberal acaba en abril. Pois en febreiro hai unha nova relación sobre contribución de casas urbanas e nesa relación aparecen os dous concellos, Vilanova e o Val, e incluso aparecen xuntos no mismo epígrafe. Bueno, vemos aquí entón que o mare magnum desta época é grande, non? É un lío auténtico do que quizá non están ausentes os posibles erros de imprenta, que tamén pode ser. O único que podemos sacar en claro, en limpo desta época, é que en Lorenzá se formaron dous concellos, o do Val de Lorenzá e o de Vilanova de Lorenzá, que ás veces parece que estuveron xuntos e outras veces separados. É dicir, que ás veces as súas parroquias estuveron integradas dentro do mesmo concello e outras veces as súas parroquias estiveron divididas en dous concellos. E así, pois imos avanzando e imos chegar á terceira etapa, que é o período de 1835-1836. Aquí o que hai que dicir é que agora a documentación que temos xa é totalmente fiable, o sea, se antes podíamos especular un pouco, aquí xa podemos afirmar rotundamente o que dicimos, aquí a documentación está clara e aquí xa non hai ningún tipo de dúbida. Ben, neste período, pois, sabemos que Fernando VII morre no 33, guerras carlistas, minoría de idade de Isabel II e rexencia de súa nai, de María Cristina. Ben, pois neste contexto histórico vaise producir o intento de dotar ao país dunha nova organización municipal, dividindo o país en distritos municipais, que, coas modificacións que vai haber, que son moitas, pero de alguna forma vai sentar as bases da división municipal que chega aos nosos días. Todo isto se vai tratar de articular a través de un Real Decreto que é o Real Decreto do 23 de xullo de 1835. Este Real Decreto sae publicado no Diario Oficial da Provincia de Lugo o día 5 de agosto. E o gobernador civil, que daquela chamábase xefe político da provincia, pois engade unha circular a este Real Decreto na que insta a que se cumpra o ordenado no Real Decreto, pero ademais el tamén manda aos alcaldes, secretarios e procuradores das xurisdiccións que teñan máis de 100 veciños que rapidamente formen concello de acordo co mandado no Real Decreto. Unha vez que teñan formado, que realicen todo o proceso, que se lle remitan os datos, o resultado das eleccións e incluso a proposta do lugar máis adecuado para ser capital do municipio. Pero para todo isto dá un prazo de 30 días. Se cadra foi este pouco tempo que deu, o que fixo que o esforzo que se fixo por facer un mapa racional, pois non foi moito. Non se fixo moito esforzo, e o que se fixo foi coller as antiguas xurisdiccións e calcalas prácticamente. O que fixo que houbo hasta 18 concellos na provincia de Lugo que tiñan o territorio disgregado, disperso, un deles o de Vilanova. Pero de todas as formas chegamos e temos que o día 22, domingo 22 de novembro de 1835, sae unha relación con todos os novos concellos da provincia de Lugo, que nese momento eran 87, e nesta relación, é unha relación, vedes aí por orden alfabético, pois aparece o do Val de Lorenzá e aparece o de Vilanova de Lorenzá. O do Val de Lorenzá
que estaría formado, ou estaba formado polas parroquias de San Xorxe de Lorenzá, de Santo Tomé de Lorenzá e de San Adriano de Lorenzá. E o de Vilanova de Lorenzá estaba formado polas parroquias de Santa María de Valdeflores de Vilanova, San Andrés de Masma, Santa María Magdalena de Couveira, San Martiño de Galgao, San Salvador de Pastoriza, San Estevo de Fornia, Santa Cristina de Celeiro e os lugares de Remourelle en San Pedro de Arante e o Acebro en San Xoán de Rececente. E así chegamos á última etapa, que é a do período de 1836-1845. Nesta etapa vanse tratando de solucionar todos os problemas que trouxera consigo a precipitación na aplicación do Real Decreto do 23 de xuño. Entón, van aparecer, isto dá orixe a unha chea de propostas de modificación e como consecuencia foron aparecendo novos proxectos. Así temos como o 1 de marzo de 1837 o gobernador civil, o xefe político da provincia, emite esa circular que tedes aí á vista, onde dice que, que dados os problemas da división municipal do ano 35, que mandou a un oficial, a don Benito María Plá, que fixese un novo proxecto de división municipal de acordo cos partidos xudiciais. Entón, unha vez que este home fai o proxecto, envío a todos os concellos para que tanto os concellos como as persoas particulares poidan facer as alegacións ou as observacións que estiven oportuno. Neste novo proxecto, que repito, este é un proxecto, este non é ninguna cousa firme, neste novo proxecto en Lorenzá quedaría un só concello que estaría formado polas parroquias de Vilanova, de San Xorxe, de Santo Tomé e de San Adriano. Non tarda casi nada o concello de Vilanova de Lorenzá en facer un montón de observacións a este proxecto. As observacións que fai o concello de Vilanova de Lorenzá acompañas dun croquis ou plano que é o que tedes aí. Nese plano, vedes, o norte está aquí, abaixo, este é Foz, este é Vilanova, este é Mondoñedo, San Xorxe, Santo Tomé, San Adriano, Arroxo, Tiagonce, Pousada, San Fiz, A Cazolga, Padriñán, Masma, Couveira e Oirán. As pretensións do concello de Vilanova estaban claras, non? Ben, acompañando ese croquis, o concello de Vilanova fai as seguintes observacións. Que xa fose por equivocación ou descuido involuntario, segréganse o concello de Lorenzá as parroquias de Masma, Couveira e Oirán, que no demandito proxecto resultan para o distrito de Mondoñedo as dúas primeiras e a última para o de Foz. Que Masma e Couveira distan de Vilanova e media legua, de fácil andadura, poboado e casi chan. Oirán dista de Foz 2 leguas e media de escabrosas montañas despoboadas, e a Vilanova unha legua escasa de bo camiño e casi todo chan, sin o menor obstáculo, porque aínda que medio o río Masma, este ten unha gran ponte na Cazolga que nen aínda nas cheas extraordinarias privou a comunicación pola súa elevada altura. Que as ditas 3 parroquias, xunto cas que se agregan de San Xorxe, Santo Tomé e San Adriano, teñen continua relación con Vilanova, de onde se surten e abastecen de moitos e diversos artigos de comercio e industria. Que todas estas 7 parroquias forman casi unha conca e unha rexión hidrográfica, distinguen o mesmo horizonte, cultivan os mesmos terreos estando mesturados uns e outros e os medios de subsistencia e producións agrícolas son idénticos. Que a capitalidade debe de residir en Vilanova, como pon o proxecto, xa que é o punto máis céntrico, non distando o lugar máis afastado unha legua de bons camiños poboados e sin obstáculo ningún, polo que moitos habitantes de algunhas parroquias veñen aquí a oír misa de paso que venden os froitos que producen. Ademais, a vila é paso obrigado para a comunicación litoral desde Ribadeo a Francia, atravesando toda Galicia e Asturias, e que está decretada pola súa majestade a raíña gobernadora unha grandiosa estrada que cinguirá Cantabria e que pasará por aquí. Estase referindo
a Estrada Xeral, que nesa época ainda non estaba feita. Que ademais esta vila ten un soberbio e magnífico edificio pola súa fortaleza e bonita arquitectura que serviu de convento e que agora facilita unha fermosa casa consistorial, cárcere, hospital de caridade, recinto para ensaios e reunión da Milicia Nacional, depósito de armas e munición e, en fin, todo aquilo do común co que se aforrarían grandes gastos. Tamén está proxectado establecer na vila unha estafeta de correos ou cartería. Ben, pero este escrito non se lle debo facer moito caso, porque 3 anos despois, ou casi 3 anos despois, a principios do ano 1840, o Concello de Vilanova de Lorenzá volve a mandar un escrito á Deputación prácticamente cos mesmos termos, o sea que non debo ser moi efectivo. Pero esta desidia e esta lentitude na aplicación de un novo proxecto á división municipal dá un xiro espectacular o triunfo de Espartero na Revolución Progresista de 1840. Nesta revolución tivera bastante que ver as discusións e os debates que houbera como consecuencia da chamada Lei de Ayuntamientos. Bueno, pois, nese momento, instálase en Lugo unha xunta provisional de goberno e esta xunta provisional de goberno vai aproveitar para levar a cabo unha nova división municipal. Esta nova división municipal sai publicada o domingo 18 de outubro do ano 1840 no diario, no boletín oficial da provincia de Lugo. Van a aparecer os novos concellos, que agora son menos, van ser 62, dos 87 que había antes, agora van quedar en 62, e tamén vai aparecer a lista dos concellos suprimidos. Tedes aí, bueno, a lista dos novos concellos: Concello de Lorenzá, capital Vilanova, e concellos, ayuntamientos que se suprimen, entre eles aparece o do Val de Lorenzá. Este momento é o momento do nacemento do actual Concello de Lorenzá, 18 de outubro de 1840, formado polas parroquias que todos sabemos, de Santa María de Valdeflores, San Xorxe, Santo Tomé e San Adriano. É o momento en que nace o actual Concello de Lorenzá. O alcalde constitucional do novo Concello de Lorenzá, xa falamos antes del, don Juan Alonso Bravo, que curiosamente de Santo Tomé oficia o alcalde do extinguido Concello do Val o día 20, ou sea, 2 días despois desto. Oficia dicíndolle que, bueno, informando do que pon o boletín oficial e ao mesmo tempo dicíndolle que ten que reunir os seus concelleiros para informalos e para que cesen nas súas funcións. Os veciños do Val, pois, este novo mapa municipal non lles gusta, non están de acordo con ele. Por eso, pois, mandan un montón de escritos aos organismos oficiais e ás autoridades pertinentes, escritos que teñen unha doble dirección. Primeiro, que non se suprima o Concello do Val, e segundo, que a capitalidade non se estableza en Vilanova. Non se vai esperar nada a resposta das autoridades do novo Concello de Lorenzá. Agora xa estamos no Concello de Lorenzá. Antes estábamos no Concello do Val e no Concello de Vilanova. Agora estamos no Concello de Lorenzá. Non se van esperar nada, entón, a resposta das autoridades do novo Concello de Lorenzá, que escriben a Diputación Provincial e máis as autoridades un escrito que eu vou ler aquí os principais puntos, unha forma literal, e incluso vos vou ler en castelán. Di así: esta villa es el único pueblo reunido y el mayor que contiene todo el partido, después de su capital. Se halla atravesada por un camino real que comunica todo el litoral cantábrico. La villa es un punto céntrico de relaciones económicas de donde se abastecen las distintas parroquias de su antiguo y nuevo distrito, el de Cabarcos y otros del contorno, por sus establecimientos mercantiles e industriales. Celebra un mercado semanal y una feria anual, en donde especialmente venden y compran los habitantes de las 3 parroquias nuevamente agregadas. Tiene oficina de correos de la que dependen diferentes pueblos de la inmediación, incluso el ayuntamiento de Cabarcos. Contiene especialmente un magnífico y suntuoso edificio que fue monasterio de monjes benitos, en donde se hallan colocadas las oficinas municipales y escuela pública, y en donde también se trata de trasladar la cárcel y el hospital de caridad. Dicen que esta villa no está en el centro del distrito. No se desengañan que algunos pueblos no pueden dejar de tener ayuntamiento como Ribadeo, Vivero y otros, aunque estén
en puntos limitados. Esta villa, por su situación y circunstancias, está en el mismo caso. Y el ejemplo se ha dado en 1821. E aquí vou falar agora, ou van falar eles, do que vos decía antes, cando falamos da segunda etapa no trienio, na época do trienio liberal, de cando falamos da capitalidade en San Xorxe. Pois aquí vai tocar o tema da capitalidade de San Xorxe. E el ejemplo se ha dado en 1821, que habiendo el gobierno estableciendo la capital en la parroquia de San Jorge, tuvo el siguiente de 22 que formar ayuntamiento en la villa. A aquella parroquia, sin duda, tratan los mal avenidos con la división de establecerle la capital en un lugar que se está dando la mano con uno de los barrios que forman parte íntegramente de esta misma villa y que distará de ella como cosa de un tiro de bala, sin edificios, establecimientos, ni la menor comodidad para las reuniones consiguientes a la cabeza de una municipalidad. Ben, o sitio que foi, capital San Xorxe, aquí está se referindo ao campo da Laxe. O campo da Laxe, pois, hoxe os coñecedes, hai ali unha escola arruinada, pero daquela época non había nada. O que si había naquela época era unha feira mensual que acadou unha certa importancia, un certo prestixio, e notas entonces que no ano 1821, pois ali fixeron as reunións do Concello, eran tipos de concellos abertos, como dixen antes. Tamén fai referencia aí a un barrio que se está dando la mano con tal deste villa, o barrio é Soutelo, evidentemente. Concluye este escrito pedindo, que é un escrito do 22 de novembro do ano 1840, pedindo, de novo, que se agreguen ao Concello de Lorenzá as parroquias de Masma, Coubueira e Oirán. Toda esta controversia, toda esta polémica queda rematada na sesión que a Deputación Provincial de Lugo celebra o 27 de abril de 1844, onde a Deputación non considera o pedimento dos veciños das parroquias do Val de formar concello segregándose do de Lorenzá. Teño aquí unha diapositiva en onde está a ata da Deputación Provincial. Ben, a ata está aí un pouco oscura, por iso eu transcribina aí debaixo, non? Máis ou menos, como vedes, pois, nega, dice aí, non debe conceder lo que solitan os vecinos de San Adrián, San Jorge e Santa Tomé de Lorenzana para formar novo distrito segregándose de Santa María de Valdeflores. Este acordo ten unha ratificación o ano seguinte, concretamente noutra sesión plenaria da Deputación Provincial, na sesión do 14 de agosto de 1845, na que resulta xa definitiva para finiquitar este contencioso hasta o día de hoxe. E temos entón que o actual Concello de Lorenzá formouse o día 18 de outubro de 1840, día da San Lucas. Por iso, estas San Lucas pasadas, pois este Concello cumpriu 176 anos. E ora, para acabar, se non é moito suplicio que vos estou dando, que gostaríamos acabar cunha relación dos alcaldes que tuvo o Concello desde o ano 1840 hasta a actualidade. Se vos parece ben, é son paro, como que irades. Sigue. Un pouco. Mirade, eu vos poñer unha relación, vou vos contar así unha anécdota tamén, xa fora casi do discurso, dos alcaldes que tuvo o Concello de Lorenzá desde o ano 1840 ao 2017. 16, pero hasta a actualidade, non? É unha lista que fixen eu, penso que é unha lista completa. Isto non quer dicir que non teña algún lasos de algún alcalde temporal ou algún alcalde, pois, que provisional de alguna época, non? Pero, repito, penso que é unha lista moi completa, non? Vedes que poño aí o nome do alcalde arriba, poño a data e o lugar de nacemento, de morte, e poño os anos. Eses anos non quer dizer que sean anos completas, Por exemplo, aquí o primeiro, pois xa vedes que o Concello formase en 1840, en outubro, entón xa non é o ano completo, non? Vedes aí o primeiro exalcalde, que xa falamos antes del, que era un escribano de su majestad, como rezaba, era un home de Santo Tomé de Alomparte, concretamente. O segundo alcalde, que tedes aí, Manuel Maseda Valledor, era médico, cirurxán, como dicía daquela. Naceu en Vilanova e estableceuse en Santo Tomé, non sei se por razóns profesional ou por matrimonio, ou se cadra por as dúas cousas. O que sei é que este señor morreu no lugar das Pedreiras. Estaba casado cando morreu con unha tal Benita Saavedra,
tiñan un único fillo que se chamaba, que era o cura de Cedofeita. Deixou no testamento unha esmola ao Monte Pío da parroquia, pois necesitados da parroquia, uns bens. Temos despois aí a Isidoro Rodríguez de Ferreras, que esta era unha familia de Maragatos, que se estableceu en Vilanova, na partida de función pon que era cerero e propietario. Este home xa foi alcalde do Concello de Vilanova no período do 35 ao 40, nun pedazo ali, non? Temos aí despois a Antonio Boán Martínez. Este señor pois era do actual Concello da Pontenova, estableceuse, bueno, por unha razón Vilanova. Estuvo casado cunha de Ron, con Rita Ron. Depois, cando quedou viudo, casouse con a tal Xosefa Álvarez de Villamil. Este era tío materno do que fixo a casa que chamábamos, bueno, nosotros ali que era o Don Pepe de Olla, a casa de Olla, que agora é de Paco Hermida. Pois ese era tío do señor este de Don Pedro Olla. Temos despois aí a José Aínlles Rocha. Os Aínlles Rochas era unha familia fidalga que tiña ramas en Trabada, en Vilanova e en Santo Tomé. Neste momento, pois a rama de Santo Tomé está representada por este home. Houve un cura aquí en Santo Tomé que votou de cura 63 anos. 63 anos. Ese cura, que se chamaba Francisco Luna Quiroga, era natural das terras de León, do bispado de Astorga, e chegou aquí no ano 1790 e pico e votou de cura hasta ano 1850 e pico, o sea, 63 anos. Ese non tería problemas. Ahora falamos de anos de cotización á seguridade social, pois agora non habría problema, non? 63 anos. Este home trouxo as sobrinhos, quizás sobrinhas, é unha sobrinha deste home que se chamaba Sinforosa, do cura, casou con este home, con José Aínlles Rocha. Isto digo porque hai moitas familias, ou non moitas non, algunhas familias que deron estes dous alcaldes ao actual Concello, pero esta é a familia máis prolífica en alcaldes. Daqui van salir hasta 3 alcaldes do actual Concello de Lorenza. Temos despois a Benito Rubiño Santomé. Este home era un home que vivía na rúa principal en Vilanova, era propietario de unhas casas e de unhas hortas ali. Durante o seu mandato houve cousas interesantes, ou por menos curiosas, na urbanización de Vilanova. Hai un rego, que hoxe non o vemos, pero si hai, que é, bueno, o rego que ven da Roxo, que chamamos o rego Vilazo, que pasa pola rúa de Dr. Rubiños e Montero Villegas, que daquela era a rúa principal, pero daquela o rego iba ao descoberto, naquela época. Entón, durante esta época, pois, faise a cubrición deste rego. Non sin moitas polémicas, con moitas polémicas que, bueno, daban para outra charla casi. Outra cousa interesante que fixo, bueno, curiosa polo menos que fixo este home urbanísticamente en Vilanova, a rúa principal de Vilanova, pois pasaba o Camiño Real por ali, era o Camiño Real, era unha rúa de tipo medieval, as casas, a estrutura medieval, casas de fachada estreita, de profundas, tiñan unha estrutura, casi todas, unha estrutura de madeira, formando unha balconada que daban debaixo unhos soportais. Isto todo pois, dificultaba bastante o tránsito polo Camiño Real, porque dificultaba o tránsito tanto das carruaxes como das cabalerías. Entón, neste momento, pois, este señor pois, consigue sacar todas as balconadas e esos soportais. Quizá o vesticho que queda, pois, os soportais que temos na praza de Linares Rivas. E outra cousa interesante, este sí que é interesante, foi que durante esta época abriuse o que é a praza de Linares Rivas ao mosteiro. Esa praza estaba totalmente pechada ao mosteiro, porque temos que pensar que nese momento non había ali estrada xeral, non existía. Temos que pensar que o que é o mosteiro prolongábase no fondal do cantón e pechaba o cantón. Temos que pensar que ali había o cementerio municipal. E temos que pensar que había un muro que saindo do que hoxe chamamos Casa de Lagarón, onde está a tienda de zapatos de Ana, ibas hacia o centro do cantón, máis ou menos bombeándose, e pechaba ali de tal forma que por ali solamente quedaba un paso, un pasadizo, que era o camiño que iba ao barrio das plazas. Pois ben, o que fixeron nesta época, o muro pechaba unhas hortas de unha familia fidalga, que chamaban os Aguiar, que vivían na casa de Tito de Eloi, a coxa de Tito, e
esa familia era a posidora prácticamente de todas as terras daquela zona. Entón o que fixeron foi comprarlle un pedazo de terreno a ese señor para estear o muro máis atrás, de tal forma que o novo muro fixose máis ou menos por onde sube ora a beira rúa, a acera, os que conocedes Vilanova, onde está a miña casa, a casa de Lozano, a casa de López, pois fixose desa forma, de tal forma que se ampliou e deuselle abertura a praza hacia o mosteiro, ao mesmo tempo que tamén se ampliou a zona de mercado, porque había uns 10 anos que se fundara oficialmente o mercado dominical en Vilanova e estaba en pleno apoxeo, e o que onde se facía era na praza de Arribas e xa quedaba pequena. Temos aquí a José María Salgado Cora, un señor de Cabarcos que casou aquí en Santo Tomé, na zona da iglesia. Bueno, temos aí a Francisco Pillado, vedes aí os datos. Rosendo Ronneira, médico primeiro, é unha familia de Vilanova. Bueno, tuvo de médico en Río Torto, despois se trasladou de médico a Vilanova. Juan Antonio Nastache Rocha, este señor de Abres, instalouse en Vilanova, casouse en Vilanova cunha de Moreda. Non sei os que conocestes a Pepín de Moreda, como hai pouco tempo ainda. Este viña sendo bisavó de Pepín de Moreda. Pascual López Sánchez, este señor aparece na documentación como médico de segunda categoría. Debía ser un tipo de practicante, ou ATS, como sería ahora, non? Este home quedou viudo e casou cunha muller moito máis nova que ele despois de segundas nupcias, unha muller que se chamaba Antonia Pedreira, que era natural de Celeiro e tiña un comercio en Vilanova. Este home xa tiña, cando se casou, 60 e a muller tiña 30. Tiveron unha filla que se chamou Felicia. Eu digo, aquí se cae xente que igual non vos dades conta, outros sí. Esta Felicia foi a muller de Joaquín Lozano, que foi unha persoa secretaria do Concello durante moitos anos en Vilanova. E como curiosidade tamén teño que dicir que esta muller, non a muller de Lozano, sino a nai, ou sea, Antonia Pedreira, foi a madriña do bautizo de Amada del Riego e do fillo de Amada del Riego, Francisco Fernández del Riego. Francisco Ronco el Venero, a familia do Rosa é unha familia moi afincada en Lorenzá, unha gran presencia social durante moitos anos. Este home era fillo de Rosendo, era médico tamén, bueno, aparte de ser, o alcalde tamén foi diputado provincial. Dixeron a min, xente así maior, que este foi o que fixo os primeiros cocos de Vilanova. Como curiosidade tamén, vou vos comentar deste home que tamén daquela xa había incompatibilidades nos cargos. Este home, bueno, pois era alcalde, lóxicamente era concelleiro, era médico municipal, cobraba algo daquelos médicos iban por algo do Concello. Entón, por unha denuncia ou por o que fose, pois considerouse que era incompatible o cargo de médico municipal co de alcalde, entón sacaron ya ata de concelleiro e tuvo que dimitir como alcalde na primeira época, depois volve a ser alcalde nunha segunda época. José María Janeiro, pois, bueno, vedes que este home era de San Xorxe, concretamente naceu na zona do Machuco. Laureano Salvatierra Ledo. Os Salvatierra son unha familia originaria nunha época determinada, polo menos, de San Xusto de Cabarcos, e ten tres ramas. Hai unha rama que se establece na Freería, que ainda existe hoxe en día, outra rama que se establece en Santo Tomé, que é esta, que non sei se nestes momentos se hai descendentes desta rama, non coñezo, é outra rama que pasa de Vilamar a Vilanova, que xa falarei despois un pouco desa rama tamén. Bueno, temos aí tamén a outro José López Fernández, Pedro Sánchez Loureiro, este Pedro Sánchez Loureiro de San Adriano, da zona da Veiga, Manuel Cigarrán Blanco, sei que estuvo casado no lugar de Sindín, en San Xorxe. Marcelino Salgado Alonso, este é fillo do que dixen antes xa de José María Salgado. Este nace en Santo Tomé, morre en Vilanova porque se casa en Vilanova cunha da familia, que vos dixen antes, daquela familia tan potente e fidalga dos Aguiar. A muller chamábase Ángela Aguiar e Olla, e vivía con eles a nai da muller, sogra deste home, que se chamaba
Ángela Olla Ibáñez, neta de Antonio Raimundo Ibáñez, marqués das Sargaderos. Temos aí a José Martín de Varela, en San Adriano, morre en Santo Tomé, concretamente en Canedo. Manuel Rebellón Rodríguez, que naceu en Santo Tomé no Cal, na zona do Cal. Paso, pasín, a ver, avisádame porque... Sí, agora vou ver, non? Ben. Víctor Salvatierra Freire. Bueno, aquí vou falar un poquinho de Víctor Salvatierra Freire. Falemos antes dos tres ramas das Salvatierras, e dixemos que había unha rama que saltara de Vilamar a Vilanova. Eu, para distinguir aquí, non é para dar preferencias sociais, vamos chamarlle esta rama máis ilustrada. O pai deste home, deste Víctor Salvatierra, era Juan José Salvatierra Pita, era notario, escribano de Su Majestad naquela época. Hai un montón de documentos de testamentos que se ven nos arquivos ainda feitos por el, na actualidade. Este home, o sea, o pai deste, o Juan José Salvatierra Pita, tuvo varios fillos, un deles, este Víctor Salvatierra Freire, que era médico. Este home estuvo de médico en Mondoñedo e despois estuvo de médico en Vilanova. Tiña outros dous fillos que eran curas, un cura, Manuel María, que estuvo de presbítero en Vilanova, que foi a primeira persoa que se enterrou no cementerio actual de Vilanova, no ano 1886. E outro cura era un tal Don Ángel, que foi cura párroco aquí en Santo Tomé. Tiña tamén outra filla, o sea, unha irmá deste Víctor, había varias, non? Pero unha delas tuvo unha filla de solteira. Esa nena, esa filla, pois cando maior, despois casouse no Valadouro. E ven sendo a aboa, os que vos gusta teatro, ven sendo a aboa de Manuel Lorenzo, deste autor, director e actor teatral que é fillo predilecto do Valadouro. Pois ven sendo Manuel Lorenzo, ven sendo desta familia. Incluso me dixo a min que porque chaman o nome completo a Manuel María, e lle puxeron o nome de Manuel María en honor ao cura, ao presbítero de Vilanova, ao Manuel María. Unha anécdota que vos vou comentar deste, que igual vos gusta, non sei, é algo de Revista do Corazón, isto pasamos aquí a Revista do Corazón. Había en Mondoñedo, na segunda mitad do século XIX, unha rapaza moi guapa, atrevida nas formas de vestir, nas formas de falar, que lle chamabanlle Eustorgia. Ela vivía con un cura que era tío, era titor e tío, porque a rapaza era orfa. Ben, pois, sendo unha adolescente, a chamabanlle Mondoñedo la Francesita. E esta... Ixo sabes, non? Esta rapaza, pois, bueno, namorouse dun rapaz que era un cantor do coro da catedral, que se chamaba Pascual Veiga. Pascual Veiga, sabedes todos, pois, que é este evidente músico, autor da Alborada de Veiga, autor da letra do himno galego, pero daquela, pois, o Pascual Veiga era un dognaide, e como era un dognaide, pois, o cura non lle chistaba moito. E entonces prohibiu todo tipo de relación, non se podían nin falar. Pero esos namorados, pois, buscaron a súa estrategia. A estrategia consistía en como o cura iba ao casino, botar a partida ou a tertulia ou que fose, pois os namorados puñan no forro do sombreiro do cura, puñan as cartas ou as notas amatorias. E cando o cura chegaba ao casino, colgaba o sombreiro, o bon de Pascual estaría ao quite, e collería a carta e cambiaban as cartas. E todo iba moi ben, hasta que un día o cura, que enterouse do asunto, e a parte de darlle unha malleira á rapaza, castigouna, levando para un convento de Viveiro, castigado unha temporada un convento de monxas. Pascual Veiga, pois, debeu levar tanto disgusto, naquele momento, máis adiante, aprobou unhas oposicións ou algo así para un conservatorio de música da Coruña, e marchou de Mondoñedo e dixo que nunca máis a Mondoñedo volvería, e cumpriuno, porque aunque está enterrado en Mondoñedo, trouxerono despois de morto. Ben, diréis vosotros que ten que ver isto con Salvatierra. Bueno, pois ten algo que ver, porque máis adiante a Eustorgia saliu un pretendente de Vilanova, estudiante de medicina, que
que era Víctor Salvatierra, este Víctor Salvatierra. O cura gustoulle máis, e como lle gustou máis ao cura, pois houve boda. Boda, parece que non foi moi feliz, porque, aparte de non ter descendencia, parece ser que un matrimonio non funcionou demasiado ben. Ben, seguimos. Isto é un rollo no oito. Inocente Rico Aenge, este é, eu contei-vos antes do cura de José Aenge Rocha, non? Comentei-vos antes, e dixenvos que José Aenge Rocha e Máxim Forosa, pois, bueno, casaran e tuveron algúns fillos. E unha filla casou con un de San Xorxe que se chamaba Ramón Rico. Bueno, pois un fillo dese matrimonio é Inocente Rico Aenge, que vai ser alcalde durante varios anos. Este é o segundo alcalde desa familia, ainda nos falta outro. Temos aí a Valentín Sollarrón. Este non é o famoso Solla, este é irmão do famoso Solla, depois falamos de Solla, do famoso. José Recalde Álvarez, vedes que é un home, José Recalde é de Lomparte, aquí de Santo Tomé, e, bueno, vota de alcalde tamén un montón de anos. Temos aí despois a Manuel Trigo Loredo, coñecido en Vilanova polo Trigueiro, era dono dun forno. Antonio López Vidal, de Santa Adriano. Francisco Baliña Gutiérrez, referente... Podo dicirlo? Referente a Francisco Baliña Gutiérrez, pois hai unha anécdota, bueno, un suceso, non? Relacionado con ele, non con ele. Este home era agrarista e tiña uns correligionarios amigos de Vilanova, que tamén eran agraristas, como era Joaquín Lozano, que era secretario do Concello, e Vicente Fernández Díaz. Entón, pois, debo ser no ano 18 por aí, invitou-nos a vir comer á festa a Santo Tomé, a eles e máis a toda a súa familia. Entón, viñeron, comeron, e cando despois de comer, os da festa, pois marcharon todos por Vilanova. Os rapazes, os nenos iban en carros, e, bueno, andando como fosen. A chegar á Pena Corbeira, pois hai un home que viña a cabalo, parounos, e preguntou quen era Joaquín Lozano. E Joaquín Lozano, pois, dixo, son eu. E entón, o home que viña montado a cabalo sacou unha pistola e tiroulle un tiro. O tiro interpúxose Vicente Fernández, e que recibiu o tiro foi Vicente Fernández. Isto todo contanolo un rapaz, un neno, que viña no carromato, naqueles carros, que era Francisco Fernández del Riego, que era o fillo de Vicente. Francisco Maseda Fernández, este home chamaban o alcalde das cabras, porque tiña moitas cabras, tiña unhas terras por el Vilanova e tiña cabras. Estaba casado cunha tal Rosenda e tiña unha fonda onde desemboca mesmo hoxe o que é a carretera do Val, ali onde está o que chamamos a Casa de Manito, máis ou menos por aí. Tiñan non a da riba, son abaixo, sendo onde desemboca mesmo na general. E, bueno, respecto a este, vamos contar unha cousa curiosa tamén. Nesa época, onde está, os que coñecedes de Vilanova, sabedes onde está o Banco Bilbao, non? Hai un pasadizo, agora, por detrás, que vai hasta Rego Vilazo. É un pasadizo, non máis, un carreiro. Daquela, no plano de poboación estaba diseñada unha estrada para ali. Entón, estaba mirando de abrir unha estrada, unha rúa grande, non? Entón, o Francisco Maseda Fernández quería abrir o alcalde, pero nun momento determinado os concelleiros non apoyaron. Entonces, o Francisco dimitiu, dixo que non apoyaban os seus concelleiros, que lle interesaba ser alcalde. Pero os concelleiros dixeron que non era de China, o sea, que ele era moi bon alcalde, que era moi boa persoa, que era moi honrado, que o povo quería, e non lle aceptaron a dimisión. Que dixeron, non ten que ver que nun punto concreto teñamos discrepancia, pero no outro estamos totalmente de acordo contigo. E non lle aceptaron a dimisión. E debían quererlo de verdad, porque cando este home morre no ano 30, o que hoxe é a Avenida do Val, puxeronlle o nome de Francisco Maseda Fernández. Manuel Rodríguez Aenge era da familia do Sanfí de Vilanova, e que pon aí que morreu en San Miguel de Reinante, realmente residía en Vilanova. O que pasa é que se lle ocurriu ir bañarse á playa e morreu afogado. Que eu saiba, é o único alcalde que morre estando en posesión da alcaldía. Antonio Fernández de San Adriano, sei que naceu en Lavandeira de Riba e morreu en Vilar. E depois temos aí
o famoso Solla. Este é un personaxe famoso na historia laurentina do primeiro tercio do século XX. Este señor foi diputado provincial, era dos caciques, era na loita dos caciques contra os agraristas. Este tuvo un peso político moi importante, non solamente en Lourenzá, senón en todo o Parque Industrial de Mondoñedo, e incluso a nivel provincial. Aunque vedes que estuvo de alcalde do 30-31, realmente estuvo un ano máis, porque estuvo desde a mitad do 30 a mitad do 31. Pero, repito, tuvo un peso moi importante e dominou moito o concello a través de alcaldes da súa corda ou testaferros. Bueno, por exemplo, vimos antes como estuvo o seu irmão de alcalde, seguro que máis seguro que realmente que gobernarse por este, non? Además, por outra parte, tamén foi alcalde, foi secretario do ayuntamiento do concello durante moitos anos. Temos despois unha comisión xestora, que esa comisión xestora é do seguinte: no ano 31 celebranse as eleccións municipais que van dar lugar á instalación da Segunda República. Entón, cando se instala o goberno da Segunda República, considera que houve moito fraude en algunhas eleccións municipais, de algúns sitios, pucharazos, e suspendeu as eleccións en moitos sitios, entre eles en Lourenzá. Entón, mentres que non se celebraron as novas eleccións, pois fixo unha comisión xestora, da que era presidente José Benito Fernández Díaz, da familia dos Moredas, pai de Pepín de Moreda, que xa comentei antes, Inocente Rico Engi, que xa comentei antes, e José Rodríguez López. Este José Rodríguez López irrumpe aquí na política neste momento. Os que somos de Vilanova coñecémolo por Don Pepo do Cine, foi o que fixo o cine en Vilanova, que bueno, que despois é alcalde e vai ser o último alcalde da República, o sea, antes da Guerra Civil en Vilanova. Este Jesús López Asúnsulo, cando se dá o golpe de Estado no ano 36, os primeiros días, sobre, non sei, a primeiros de xullo, preséntanse no Concello de Vilanova pois unhos militares armados, máis unhos civiles tamén pois armados. Entonces convocan ali o alcalde, don Pepe, e o noso secretario. O secretario, que era asturiano, xa se largara a noite anterior. Pero don Pepe quedara, e o primeiro que fan é destituílo. E nomean a un dos que viña ali, que era un militar retirado, que era este Jesús López Asunso, que eu sei que ten relación con Santo Tomé. Pero alguén me contou unha vez, desto que contan as cousas e non colles as notas, e depois non te acordas, que é o que está pasando a min agora, non? Sei que tiña relación con Santo Tomé, polo menos a nivel familiar. Pero, bueno, como alcalde realmente é casi unha anécdota, porque vota un día ou dous nada máis, e de feito, pasa a alcaldía, a outro que viña no grupo era este Inocente Rico Engi, pasa a alcaldía, pero dentro dous nada, vota entre os 4 días máis, porque despois a alcaldía pasa a Bernardo Rodríguez Alonso, que é da familia dos Maragatos de Vilanova, que é o que realmente vai estar durante toda a Guerra Civil de alcalde, e máis nos primeiros anos da posguerra. Outro alcalde temos aí a José Antonio Espósito Leis, saxofonista na orquesta Radio Jazz. Jesús Rico Rebellón é o terceiro alcalde, este fillo de Inocente, é o terceiro alcalde da familia esa, da que vos comentaba eu antes. Justo Bermúdez López, da familia dos Canelo, tamén pouco tempo aí un alcalde, e depois ven Eladio Díaz Ledo, que é o alcalde que máis anos vota como posesión do cargo no Concello de Lourenzá. E depois xa veñen os alcaldes que xa non vou falar deles porque son moi coñecidos, bueno, son recentes, non? Noceda, Cee, que temos aquí presente, Vidal, que tamén anda por aí, Enma e Rocío, que tamén está por aí. E agora sí que se me acabou o rollo.